Sonia González entrega o premio Boas Prácticas Cidadás a Pitusa Bamonde Romero, un premio que tamén outorga o seu irmá Chemi a título póstumo. Boas tardes a todas e a todos. Estaba dicindo Pitusa que menos mal que quedamos de segundas porque se seguimos escoitando acabamos aquí chorando todas. Agradecer o proxecto Máscaras porque xa o ano pasado tiven a suerte de estar aquí coñecendo a todas as persoas que compartimos estos premios, pero tamén persoas que caso as historias alimentan o día a día, deste día a día que ademais é necesario alimentar con cousas bonitas. Traballamos na administración pública, sí. Traballamos no Concello de Arteixo, eu coñecín a Pitusa e a Chemi ali no Concello de Arteixo, bueno, dos perfiles totalmente iguales e ao mesmo tempo diferentes. Xa me dixo a miña nai hai tempo que non entendía como podía seguir traballando na administración pública porque moitas veces os procedementos, os listados, os protocolos, bueno, Chemi e Pitusa son desa xente que estando neses protocolos moitas veces loitan para que o día a día se centre e poña o foco nas necesidades das persoas. Chemi é un tipo, e digo porque sigue estando presente en moitas reunións, con moitos chistes, en moitas quedadas despois do traballo, que se algo nos enseñou Se algo nos enseñou é reír. Reír dar dignidade ás persoas que a vida ya saca. Pitusa. Deixo falar a Pitusa porque se algo lle gusta é falar. Bueno, teño así ademais, que fale. gracias, Sonia. Teño ademais unha sorpresa. Teño unha sorpresa e é que, bueno, primeiro boas tardes a todas e a todos. E deciros que, bueno, agradecer que estedes aquí con ese tempo que sabemos que a todo o mundo nos costa un pouquiño a veces ter, vale? Pero vai valer a pena. Quero decirvos que teño unha sorpresa porque, señor presidente de la ONCE, eu comecei traballando na ONCE con moi pouquiños anos na calle Tabernas con un grupo de xóvenes en donde aí sí que había moitísimas barreras arquitectónicas e estou contentísima de haber aprendido tantísimo como que foi o inicio de estos traballos que logo me levaron con maiores e con todo tipo de colectivos porque aí sí que se aprende bien porque non é fácil, porque non é un colectivo que dices tú vou a utilizar todas as ferramentas que teño porque hai ferramentas que desconoces por completo. Ali aprendín e aprendín tamén que hoxe aquí a verdade é que me sinto como un pouco apabullada, entre outras cousas porque como era ese centro en donde todos soñábamos que algún día tería un espacio moi digno e realmente me vou a xubilar, me dan un premio e é na Fundación 11, que máis podo pedir? O sea que estamos super contentos. Meu irmán estaría tamén moi feliz de saber que aquí donde recibimos ese premio, un premio bonito, porque a palabra boas prácticas é unha palabra que a calquera lle apetece. Podes ter moitos premios, pero como dice el, o primeiro premio para este home, a verdade é que é un premio impresionante. Para nós que sí que tivemos premios, porque cos maiores cando vas de comparsas e vas en corales e vas a tantísimas actividades, incluído viaxes tipo inserso, porque nós inventamos viaxes cos maiores porque todavía non existe o inserso e xa íbamos con 100 personas de Arteixo que por primeira vez moitos subían en un avión. As compañeiras saben a cantidad de anécdotas que temos porque non podemos imaginarvos. O sea, para moita xente era a primeira vez que iba nun avión. Íbamos con 100 personas, non tiñamos móviles e no autobús traballábamos con walkie-talkie. O sea, para facer incluso paradas de en la siguiente gasolinera nos meamos e cosas parecidas. Esta foi unha trayectoria con maiores na que aprendimos moitísimo e sobre todo Chemi e eu que nos reímos moitísimo e disfrutamos como enanos
a verdade é que o valor desas sonrisas e esos agradecementos que tiñan non con premios, sino co día a día, non ten precio, o sea, non hai RPT nin valoración que poida con eso, inda que é preciso e necesario, eso está moi claro. Teño un problema e é que me enrollo bastante. Entonces, Sonia dixo, me leva un papeliño para facerte a guía. Quero agradecer, hoxe ademais temos trampa, porque o ser meu irmán e eu temos aquí moitísima familia e moitísimos amigos e compañeiros, porque é trampa porque somos doble. É dicir, se vos fixades o premio normalmente é a unha persona, pero Sonia, que é a presidenta do Colexio de Educadores e Educadores Sociais de Galicia, sempre aproveita todo para que sea máis efectivo. Estamos moi agradecidos porque somos dous educadores, que era así como nos realmente queremos transmitir a nosa imaxe, porque esta imaxe a veces non era moi conocida, como tampouco era o de ser animador. Eu cando entrei na 11, na calle Tabernas, entrei como animadora social, non se sabía moi ben o que era. Se pensaba que eran as da minifalda, con esta pintalló, con minifalda e unos pompones e un cuerpo extraordinario. Non, era unha maneira de facer traballo e de ser profesional e de facer digna unha actividade e unha maneira de traballar. Eu hoxe teño aquí bastantes compañeiras do colectivo Bule Bule, tamén teño que decir que ese é un colectivo que naceu fai máis de 40, o sea, en 40 anos estábamos na 11 e eu entrei a través dese colectivo. Foi un colectivo de animación que formamos e era totalmente pioneiro, é dicir, en Galicia non existía un colectivo de animación. E gracias a formarnos en cursos do famoso INEM, recordades, e ter un profesor magnífico, os propios alumnos fixemos un colectivo. E iso nos levou a todos, a traballar neste ámbito. E máis, cando eu me presentei no Concello de Arteixo, resulta que as persoas que se presentaban á plaza que eu conseguín eran 30, quenes, a maioría todas do colectivo Bule Bule. Entón decía, jove, estos nos levan á plaza. O que pasa que, bueno, cada un tiñamos os nosos méritos e polo que sea, esa vez tocoume a min, podía tocarlle outro cualquera, pero os demais tamén lle tocaron por aí adelante, con colectivos de maiores, todos moi relacionados ca inclusión. A inclusión é unha visión que sempre tivemos, tanto Chemi como eu, porque é nacida na familia. Unha familia que para min, o sea, non cambio por nada do mundo, porque realmente a primeira maestra que tiven en animación foi a miña nai, morreu con 98 anos, pero cando non existían televisores, na miña casa en Curtis había bancos corridos para que puderamos estar 30 da cidadanía de ali. E cando faltaba un bocadillo para unha persona que estaba na porta do colexio, Chemi levaba un bocadillo, daba yo a esa persona que a necesitaba, e miña nai o día seguinte, en lugar de reñirlle, mandáballe 2 bocadillos. Así tamén se aprende a ser generoso. Eu creo que é fundamental o pilar do que vemos na casa, no que vemos na educación, e que hoxe deberíamos de practicar máis, porque a maioría dos problemas eu creo que surxen de eso. As persoas maiores son unha guía impresionante, é dicir, son un referente, porque eu polo menos que as que traballei, a maioría produto da posguerra, son persoas que non puderon disfrutar de moitísimas cousas, que pouco a pouco, por esta sociedade e por o benestar, chegaron a poder cumplir moitos sonos que na vida pensaron cumplir, igual que eu na vida pensei salir da calle Tabernas e acabar aquí con este premio. Digamos que esta familia é unha familia moi especial porque para entender o noso traballo tamén teñen que estar implicados, é dicir, nós non tiñamos moitas veces un reloj, porque cando fas un viaxe tes que salir unha semana, alguén ten que apoiar eso. Cando fas unha comparsa, estás todo co carnaval indo e vendo de un lado para outro co grupo de maiores, en donde aí sí que recibimos premios, porque consideramos que ademais a solidaridade ten color, e o color o tiñamos sempre nas comparsas en donde representábamos algo. Agradecer tamén a parte da familia Carmen, a muller de Chemi, que moitas veces se veu metida en algún follón, pois Chemi, imagínate, acompañaba a alguén a un ingreso dos maiores e esa persona chegaba ao hospital e chegaba co posto, nin bata, nin nada, e sabedes que no Chuac todos vamos con un camisón que vaya por Dios, o sea, imos enseñando o cu todos. Entón Chemi chegaba a casa e decía, Carmen, déjame unha bata para
outra mujer que non eres tú. Entonces, Carmen sempre solía acudir e ademais iba e compraban e regalaban esa bata. Eso por poñer un exemplo, o sea que non, na miña familia non vos vale poñer cartos porque non vais a sacar un peso. Bueno, gracias tamén ás compañeiras que hoxe están por aquí moitísimas, porque en esas colaboracións e esas participacións nunca se sabía na rúa cando estábamos con maiores se realmente viñamos de talleres sociales ou realmente estábamos de cachondeo, porque pasábamoslo moi ben. Os maiores que eso de que eso se trata, tamén nos enseñaron moito e pasaron ben porque é unha necesidade. Ser sociable é unha necesidade, ser generoso é unha necesidade que será pola que todos vayamos a pasar. A trayectoria da vellez vai a tocarnos a todos, en maior ou menor medida, sempre que a suerte nos acompañe. É dicir, o bo é ter esa trayectoria con salud e chegar a vellos. Bueno, decirvos que en este traballo cos compañeiros de carnavales, de campañas solidarias, de inventos de eslogans, teño aquí incluso a miña jefe de personal que cando foi unha campaña que lle titulamos Imos da la lata, ese é un eslogan que sale de Arteixo e desa compañeira, que é miña jefe de personal. E hoxe está aquí tamén. Vale, era para colaborar con unha campaña do Sáhara, colaboramos con CM, tiñamos moitísimas persoas maiores tamén con sensibilización hacia o colectivo magrebí e fixemos campaña de alfabetización porque Lourdes, a miña compañeira traballadora social, para que pudiéramos facer esa alfabetización, cada vez que alguén tiña que firmar e vía que era unha persona maior, normalmente maior, había de todas as edades, pero tiñamos un colectivo de alfabetización moi ampla. Cada vez que veía alguén con un dedo, a miña compañeira Eva poñía a almohadilla, Lourdes decía, va, dedo, e tiñan que firmar, eles firmaban con huella, porque non sabían ler e escribir. Estou falando nada máis que de fai 40 anos, non fai tanto. Parece que isto ocurriu, falo de que non había móviles, de que non sabían ler e escribir, moitísima xente, e isto formaba tamén parte de noso traballo. Eu, cando cheguei a Arteixo, me parecía todo un pouco en blanco e negro, porque as persoas maiores vestían como casi todos sabemos como vestían as persoas fai 40 anos, verdad? Pois de todas esas persoas que nos enseñaron tanto e que son tamén o produto desa posguerra, a maioría de nós hoxe estamos na sombra do árbol que eles plantaron. O sea que eso é moi de agradecer. Eso foi todo o que nos enseñaron. Con eles fixemos programas de teatro, programas de viaxes, visitas culturais, campañas de alfabetización. Pois, que por anécdotas e demais podríamos estar aquí contando cousas e ademais moi divertidas, pero non me dan esa oportunidade, o sinto. Ao final me... Bueno, que pensades? Que a trayectoria da vellez vamos a tela todos. Eu estou feliz porque me están dando un premio pola jubilación e a meu irmán, que ahora mismo está super presente, pero que tamén é en memoria, porque non todo o mundo pudo chegar a acabar esa trayectoria. Pero tamén é certo que cando decías que había personas luz, Chemi era unha persona luz, totalmente. O sea, en canto entraba no centro de maiores a Baiuca, comía na súa man, porque realmente dignificou aos maiores, non valía que nadie se burlase, non valían estereotipos, non valían moitísimas cousas. Se había que ir a unha cafetería para que alguén non se metera con un baldo ou con... os diría moitos nombres, pero non quero, porque esta é a parte máis emocionante. Entonces, era unha persona en donde a veces pensemos que cando nos contratan o currículum é importante, evidentemente hai que facer un examen e todo o demais, pero hai un examen que normalmente non se fai e no Concello de Arteixo tuveron moitísima suerte, porque creo que fomos o máis dignos posibles, tanto Chemi como eu, pero Chemi ademais atrapaba, o sea, o respeto era a máxima que tiñamos, porque así nos enseñaron na familia, e era un respeto a religión, a forma de pensar, a forma de vestir, e sobre todo
a que a veces nun pueblo hai como categorías, non? Pois nunca nos quedábamos cos ricos, O sea, a nosa labor sempre estaba de inclusión cas persoas máis necesitadas. Aí estaban os servicios sociais que colaboraron todo e máis, porque éramos como un filtro tamén, tanto eles para nós como nós para eles. E ademais éramos un equipo. E pois nada, que esa manera de ser, esa forma especial, esa intuición que a veces nos mandan formarnos moito, e é certo que é fundamental, pero que a parte científica a veces, que a intuición parece que non se leva moi ben, saltámonos normas, no Concello. Señora jefa de personal, la primera. Moitas normas hubo que saltar, pero que non se notara moito e que serviran un pouco de base para logo facer algunha norma. Bueno, non quero decir nada máis que traballei para os servicios sociais, porque dentro do colectivo de maiores é un traballo de animación en servicios sociais, que con unha guitarra como a de Chemi, se os estuvera aquí, pois evidentemente nos podría tocar la bamba, O sea que rápidamente la sabíamos todos, e que hemos trabajado pues lo mejor que hemos podido, y que muchas veces una sonrisa nos llevó a conseguir un montón de cosas que ni con firmas hubiéramos conseguido. Y nada, que el mejor pago que hemos tenido fue ese, no tiene precio, una sonrisa.